Carlos Mazón formaliza a súa renuncia como presidente da Generalitat Valenciana. Presentou o escrito ca súa dimisión no rexistro das Cortes. Mazón admite que cometeu erros e acusa a Pedro Sánchez de negarlle axuda para a reconstrución de Valencia tras a Dina. A outra imaxe do día é esta. Por primeira vez na historia xulgan o fiscal xeral do Estado. Álvaro García Ortiz nega que filtrara datos confidenciais da parella de Díaz Ayuso. Esta tarde, a Fiscala Superior da Comunidade de Madrid dixo que lle reprochou a García Ortiz a publicación dos correos electrónicos e que el non o negou. Volve o bono comercio para dinamizar as compras no comercio local. Poderá descargarse a partir do mércores ás 9 da mañá. O importe a descontar será de 30 euros por usuario. Quen compra arte? Cal é agora mesmo a tendencia? Que é o que máis se vende? Canto custa? É tan caro como pensamos mercar unha obra? Son preguntas que hoxe nos fixemos e visitamos dúas galerías para respondelas. Comezamos, boas noites. Carlos Mazón dimite como presidente da Generalitat Valenciana. Xa formalizou a súa renuncia. Esta tarde presentou o escrito no rexistro do Parlamento Autonómico. Mazón non adianta as eleccións e agora serán as Cortes Valencianas as que escollan o novo presidente. Mazón admite que cometeu erros na xestión da Dina, pero cargando contra Pedro Sánchez, a quen acusa de non mandar axuda por cálculo político. Carlos Mazón admite que cometeu erros. Y voy a vivir con ellos toda mi vida. E entre eses erros este. Debía haber tenido la visión política de cancelar mi agenda. Marcha xusto un ano despois da Dina. Por voluntad personal habría dimitido hace tiempo, pero ya no puedo más. Cede a presión social días despois do funeral de Estado polas vítimas. ¡Rata cobarde! E cede tamén a presión do seu propio partido tras unha fin de semana de conversas co líder nacional. Una decisión correcta. Aínda así, o PP carga as tintas contra Pedro Sánchez e o Goberno central. O que culpa dos erros na xestión da catástrofe. ¿Queríamos ayuda? La pedimos y jamás la recibimos. Ninguna emergencia nacional depende de una sola persona. Esa idea es de un cinismo y un simplismo intolerable, propio de quien quiere eludir sus propias responsabilidades. Pero os socialistas defenden a súa xestión e piden a Mazón que convoque xa eleccións. Se va mintiendo, se va culpando a los demás de su negligente gestión, se va tarde, se va mal y se va de manera vergonzosa. Critica que Mazón manteña a súa acta de deputado, continuará polo tanto aforado e dicir non podería ser xulgado pola magistrada de Catarroja, senón por un tribunal superior. As Cortes Valencianas terán agora que escoller o seu sucesor. Entre os favoritos están o secretario xeral dos Populares Valencianos, Pérez Llorca, ou Catalá, a alcaldesa de Valencia. En todo caso, o PP terá que negociar con Vox, porque os seus votos son imprescindibles. E Santiago Abascal xa se pronunciou sobre este asunto. Dille o PP que, ata que aclaren que van facer exactamente en Valencia, non decidirán o seu apoio. Abascal culpa a Sánchez de ser o gran responsable do que pasou na Dina. Entregan un chivo expiatorio a Pedro Sánchez, que es el gran culpable de la tragedia de la Dana, junto con su ministra Rivera, con el ministro Marlaska y con la ministra Robles. Y eso es lo que le tengo que decir al Partido Popular, con el que no tenemos ningún contacto. O novo presidente da Comunidade Valenciana vai saír do consenso entre PP e Vox. Abascal cree que a dimisión de Mazón dalle un balón de oxígeno a Pedro Sánchez, pero o líder do Partido Popular xa lle fixo un chamamento. Pido a los partidos que sostienen al gobierno autonómico que estén a la altura, que faciliten cuanto antes la elección de un nuevo presidente, que actúen con la responsabilidad que merece el pueblo valenciano. A xestión da Dina levou por diante a Carlos Mazón, pero o Parlamento Valenciano quere determinar se houbo máis responsabilidades políticas. O próximo martes, 11 de novembro, chaman a comparecer o presidente do Goberno Pedro Sánchez, a vicepresidenta María Jesús Montero e a exministra para a Transición Ecolóxica e actual comisaria europea Teresa Rivera, da que dependía a xestión da Confederación Hidrográfica. Son as primeiras citacións de cargos políticos na comisión que investiga aberta no Parlamento Autonómico. A Garda Civil asegura que o expresidente de Canarias e hoxe ministro Ángel Víctor Torres reclamou persoalmente o seu goberno que lle pagase unha débeda de case 8 millóns de euros á empresa de Víctor Aldama. O informe da UCO recolle mensaxes entre Torres e o que fora asesor do ministro Ábalos, Coldo García, para axilizar eses pagos pola suministración de máscaras durante a pandemia.
O último informe da UCO desvela whatsapps entre Koldo García e o expresidente canario Ángel Víctor Torres no verán de 2020. Neles, o exasesor de José Luis Ábalos insta o daquela mandatario autonómico e hoxe ministro de Política Territorial a pagarlle case 8 millóns de euros ás soluciones de gestión, a empresa de Víctor de Aldama. Corresponderían a unha débeda pendente pola subministración dunha partida de máscaras e test de antíxenos durante a pandemia. Nesas mensaxes, Torres explica que está falando directamente co director do Servizo Canario de Saúde para liquidar a débeda canto antes. A Garda Civil cree que esas conversas explican o papel que Koldo desempeñaba na presunta organización criminal. O informe está xa en mans do xuíz da Audiencia Nacional, que investiga a presunta adxudicación irregular de contratos públicos á empresa de Aldama por parte dos executivos Canario e Balear e do Ministerio de Transportes. O equipo de Ángel Víctor Torres sostén que o informe non revela ningún comportamento delituoso por parte do agora ministro. O Partido Popular cree que debe dimitir. No Tribunal Supremo arrancou hoxe o xuízo fiscal xeral do Estado pola suposta filtración de información confidencial sobre a fraude á Facenda da parella de Isabel Díaz Ayuso. Álvaro García Ortiz, que non declarará ata a semana que ven, negou todos os cargos. As acusacións piden para él ata 6 anos de cadea e 12 de inhabilitación. É a primeira vez na historia de España que un fiscal xeral do Estado se enfronta a un xuízo por unha causa penal. Vestido de toga, Álvaro García Ortiz sentou no estrado a carón da súa defensa e respondeu así á pregunta do presidente do tribunal. ¿Se considera autor responsable de los delitos que se le imputan? No. García Ortiz declarará o 12 de novembro por un presunto delito de revelación de segredos, acusado de filtrar, supostamente, datos sobre a fraude fiscal da parella de Isabel Díaz Ayuso. O fiscal que levaba o caso foi a primeira testemuña. Di que desde a Fiscalía Provincial lle reclamaron todos os correos que intercambiara co abogado de González Amador, unha orde que considera legal. Y me dice creo que tiene que ser ahora porque el fiscal general del Estado no puede esperar. A Fiscala Provincial de Madrid negou que a operación se fixera de maneira clandestina, nin que fora normal enviarlle a información ao correo persoal do fiscal xeral. Se evita, pero no se prohíbe, y sobre todo, si me lo pide el máximo representante del Ministerio Fiscal, que se lo mande al Gmail, se lo mando al Gmail. Algo que lle reprochou a Fiscala Xeral de Madrid, que declarou que chegou a dubidar de García Ortiz. Creo que no le di ni unos buenos días, le dije, has filtrado los correos. ¿Y qué le dijo? Eso ahora no importa, hay que sacar la nota cuanto antes. La animadversión de la fiscal superior de Madrid hacia el fiscal general del Estado es evidente. Así o asegurou a última testemuña da xornada, Diego Villafañe, home de confianza de García Ortiz, que incidiu en que non houbo nada ilegal no procedemento da Fiscalía Xeral. Outro capítulo xudicial que salpica o Goberno é o caso Koldo. O Tribunal Supremo dá por rematada a instrución dunha das pezas e propón xulgar o exministro Ábalos, o seu asesor Koldo García e o empresario Víctor de Aldama pola compra de máscaras durante a pandemia. O xuiz considera que hai indicios de varios delitos, entre eles o de pertenza á organización criminal. O xuíz do Supremo Leopoldo Puente pecha a investigación. Trátase da causa principal que deu orixe ao caso Koldo e ten que ver coas irregularidades na compra de máscaras durante a pandemia. O xuíz considera que hai indicios de ata 4 delitos: suborno e tráfico de influencias, malversación e pertenza á organización criminal. No auto especificase que os 3 acusados conviñeron que da presencia de Ábalos no Goberno de España poderían sacar beneficio económico. No caso concreto da compra de máscaras, o xuíz sinala que Aldama puido recibir información privilexiada e obter contratos para a empresa Soluciones de Gestión. A cambio, Ábalos e García, di o xuíz, recibirían unha indebida compensación económica de Aldama, beneficiado tamén polo ilícito negocio. Unha vez que o xuíz pechou a investigación, chegaron as reaccións políticas. El sanchismo ha convertido al Partido Socialista en una organización criminal. Dende Sumar consideran que la justicia tiene que hacer su trabajo. A vez que lembran da necesidade de sacar adiante reformas institucionais para lutar contra a corrupción. O cobro das peaxes nas autoestradas provoca a crítica unánime dos empresarios de Asturias, León e Galicia. Reclaman a gratuidade para que o noroeste poida competir en igualdade de condicións. Fronte común das 3 comunidades do noroeste para acabar coas peaxes nas autoestradas din os empresarios de León que supoñen unha discriminación en relación a outros territorios. Lo que no puede ser es que ahora el noroeste
Dentro de su problemática de cohesión, tengamos los peajes más caros, que es la AP66, nosotros la León Astorga, la AP71, y efectivamente esos peajes sigan en vigor. En Asturias, as peaxes da AP66 provocaron a movilización social. Os empresarios reclaman que o Goberno dé un paso adiante. Ahora hay un informe de Europa que dice que es ilegal y por tanto creemos que el Ministerio no puede obviarlo y que tiene herramientas para hacerlo, ¿no? Galicia reclama o traspaso e a gratuidade da autoestrada AP9, a vía que vertebra a comunidade de norte a sur para dinamizar a economía. Yo creo que sectores estratégicos como el transporte, la logística o la industria, pues realmente operan en igualdad de condiciones, operar con igualdad de condiciones con el resto del país y con Europa, ¿no? Unha demanda unánime que llevan trasladar ao Goberno. Redondela segue os pasos de concellos como Santiago e A Coruña e aproba unha taxa turística que van ter que pagar os viaxeiros que fagan noite ali. A proposta parte da agrupación de electores de Redondela, cun só concelleiro na corporación, e foi avalada polo PSOE e polo BNG. Consideran que é necesaria para compensar o uso que fan das infraestructuras municipais as 500 persoas que visitan Redondela cada día. Dende o sector rexeitan a medida. A taxa comezará a aplicarse o vindeiro ano. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia exime a Vigo de pagar máis de 1,5 millón de euros á promotora do concerto de Guns N' Roses. Estima así o recurso de apelación interposto polo Concello contra a sentenza, explicando que as decisións municipais de deixar fora da licitación do contrato de patrocinio á promotora e de declarar deserto o concurso axustéronse a dereito. A sentenza do Tribunal Superior non é firme e cabe interpoñer recurso de casación ante o Tribunal Supremo. Volven os bonos comercio. A partir do mércores poderán descargarse estes descontos cos que se busca activar as vendas nos pequenos negocios con vistas á campaña de Nadal. Gloria. Sí, este mércores ábrese o prazo para descargar o bono. Cada persoa poderá facerse cun único bono co que obter descontos de ata 30 euros nas tendas de barrio. Esta é a segunda convocatoria neste ano 2025 deste bono comercio co que a Xunta busca incentivar as vendas nas tendas de proximidade. Dende que se puxo en marcha esta iniciativa no ano 2021 mobilizáronse 110 millóns de euros nas tendas de barrio. As persoas interesadas poderán descargar o bono a partir das 9 da mañá deste mércoles. O sistema é o das edicións anteriores. Hai que entrar na web bonosactivacomercio.gal para obter o código QR, que despois se amosará na tenda para poder obter descontos de entre 5 e 15 euros segundo o valor da compra ata sumar 30 euros. A novidade desta convocatoria é que os establecementos que participaron na edición do verán xa non terán que inscribirse co obxectivo de axilizar esta axuda que se puxo en marcha no 2021 para incentivar as vendas no pequeno comercio. Xa fixemos unha neste ano 2025 no mes de xuño, 11 millóns mobilizados en compras con esta edición xa pechada e queremos pechar o ano, e máis vendo estas datas que veñen agora e máis vendo as dificultades, sobre todo nos comercios téxtiles, por exemplo, pola climatoloxía, para estimular as vendas en xeral de cara tamén á campaña do Nadal. Os bonos poderán usarse ata esgotar o crédito, que será de 2,5 millóns de euros, cos que a Xunta prevé mobilizar 8,5 millóns en vendas. O Sergas reármase para evitar accesos non autorizados no sistema. A Xunta vai poñer en marcha unha ferramenta informática que está baseada na intelixencia artificial para protexer os datos dos pacientes. O obxectivo é garantir a confidencialidade das historias clínicas ou das prescricións que se fan a través da tarxeta electrónica. As novas son as gotas. O que vai facer este sistema é monitorizar en tempo real todos os intentos de acceso sospeitosos que pode haber aos programas do Sergas e calquera anomalía, e, por lo tanto, para detectala, chegar a quen está intentando acceder de xeito presuntamente ilexítimo e poder impedila. Esta noite entra un tren de borrascas que vai deixar fortes chuvias e vento e que ameaza con quedar con nós durante boa parte da semana, Xoel.
Sí, todo por esas borrascas que de feito, Pablo, están entrando xa na nosa comunidade e van deixar unha situación particularmente complicada, sobre todo durante a xornada de mañá e tamén durante o mércores. Durante as vindeiras horas tamén agárdanse que se poidan rexistrar fortes refachos de vento e abundante auga, particularmente aquí neste litoral da Coruña e no de Pontevedra, onde está previsto que se activen tamén avisos de nivel laranxa por ondas que poderían chegar a superar os 5 metros de altura. Por iso a Xunta veu de activar, de decidir durante esta tarde deixar fora que non se poidan realizar actividades deportivas federadas no mar, nin tampouco as actividades do programa Xogade nos concellos que están afectados precisamente por estas alertas. Situación de inestabilidade que tamén se vai notar na terra con fortes choivas e abundante vento, por iso compre tamén extremar as precaucións nas estradas e na circulación por toda a nosa comunidade. A situación, como dicimos, vai se complicar durante as vindeiras horas, o máis complicado vai estar durante a xornada de mañá e tamén durante o mércores, pero agárdase que esta situación meteorolóxica poida dar un respiro a partir xa do xoves. Grazas, Xoel. Investígase a identidade dun cadáver que apareceu este mediodía aboiando no mar preto da praia de Loira, en Marín. Atoparon uns mariñeiros e levaron ao porto de Aguete, acompañados por unha patrulleira da Garda Civil. De momento, o único que transcendeu é que tiña postos uns escarpíns, pero non había ningunha embarcación na zona onde apareceu. E segue no hospital o home acusado de acoitelar o seu pai esta fin de semana en Ribeira. Estaba previsto que pasase a disposición xudicial, pero o seu estado, Patricia, non o permite. O home permanece ingresado en Santiago na área de psiquiatría, por iso o xulgado decidiu levantar esa orde de arresto porque non é previsible que este home poida prestar declaración diante do xulgado nas 72 horas que marca a lei. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia decretou entón a súa posta en liberdade. Iso sí, ordénalle ao centro médico que informe na data na que estea previsto darlle alta para que así se poida continuar co procedemento e o presunto agresor poida prestar declaración diante do xuíz. O home duns 25 anos está acusado de agredir, de atacar cun arma branca o seu pai durante unha discusión familiar esta fin de semana. O proxenitor permanece ingresado con pronóstico reservado na UCI deste Hospital Clínico de Santiago. Grazas, Patricia. E a Garda Civil detivo un home de 56 anos polo asasinato da súa exparella en Moguer, en Huelva. Os compañeiros da muller descubriron o cadáver onte á noite, na finca onde traballaba, cando foron buscala porque tardaba en regresar. A filla da vítima dixo que o detido ameazara a súa nai porque ia casar con outro home. Non había denuncias previas e a vítima non estaba no sistema Bioxen. Unha bombona semellase a causa da explosión dunha vivenda en Soria. 3 persoas quedaron feridas, unha delas de gravidade, a causa do estoupido que fixo que voase a fachada do edificio. A rúa quedou atrancada polos cascallos desprendidos das paredes e os ferros das ventás e dos balcóns. 14 veciños foron desaloxados do edificio afectado e do outro lindeiro. En Roma hai un traballador atrapado e 3 feridos tras derrubarse unha torre medieval. Cando os bombeiros traballaban no lugar, produciuse un segundo derrubamento. Un deles salva a vida, van ver aquí na parte inferior da imaxe, salva a vida de milagre, prácticamente no último segundo, saltando pola fiestra á cesta do camión. Son horas vitais para atopar o operario sepultado entre os cascallos. É a Torre dei Conti de Roma, escenario dun dobre derrubamento mentres estaba sendo rehabilitada. Unha primeira derruba deixou varios traballadores feridos, un deles en estado grave. A segunda produciuse en pleno operativo de rescate, cando os bombeiros buscaban un traballador que quedou sepultado baixo os cascallos. As autoridades aseguran que esta persoa dá sinais de vida, pero avanzan que o rescate será longo polo risco de colapso da construción. A Torre dei Conti, unha torre medieval levantada no século XIII por orde papal, está situada en pleno centro de Roma, preto do Coliseo e do Foro Romano. Desde o 2006 a torre permanecía inutilizada e sen traballos de mantemento,
As tarefas de rehabilitación estaban enfocadas na seguridade da torre e na súa conservación. Un hostaleiro cobra recargo por cada pago con tarxeta. Di que o banco lle cobra por usar o TPV e quere que os clientes sexan os que carguen con ese gasto. Nesta cafetería de Ourense, ganas de colocar o cartel da polémica non lles faltan. Han subido un montón la comisión y entonces estamos mirando de regularlo porque a nosotros realmente nos supone un gasto bastante importante. Yo de hecho tengo un cartel, no como este compañero, pero sí tengo un cartel de se agradece pago en efectivo. Todo el mundo piensa que me dice eso caja B y no es caja B, es no pagarle al banco las comisiones tan brutas que yo dejo de ganar. En moitos bares os pagos con tarxetas son xa máis da metade. Malia o custo engadido que lle supón aos hostaleiros, a maioría non lles parece xusto cobrarlles un recargo a clientela. Lo normal es que tú negocies con el banco y que el banco te haga una tarifa plana o te cobre un tanto por ciento y después tú lo de los precios ya es cada uno en su casa tiene su precio. Pero bueno, lo de cobrar una comisión por la tarjeta, non me parece. Cobrar máis por pagar con tarxeta é ilegal, como subliñan os consumidores, pero algúns clientes, por solidariedade cos hostaleiros, ata estarían dispostos a asumir eles a comisión dos bancos. Non é nada, gastase en outras cousas máis valdías. Pero vamos, pareceme lógico tamén por las comisiones que pagan eles, por las tarjetas. El banco no tiene piedad por nadie. El banco te cobra tu comisión. Esa comisión, ¿quién la cubre? ¿Tú como empresario? No puede. Os establecementos sí poden negarse a cobrar pequenas cantidades con tarxetas sempre que o anuncien a través de cartéis visibles. Así ve o mundo Pablo González, un ourensán enxeñeiro de camiños que deixou a construción de grandes obras polos famosos ladrillos de xoguete de Lego. Primeiro traballou para a empresa en Dinamarca como diseñador de modelos e converteuse no primeiro e único profesional certificado para España e Portugal. Agora ten en Ourense o seu propio estudio de deseños exclusivos. O que comezou sendo unha afección que compartía co seu fillo hai uns 20 anos, a construción cos coñecidos ladrillos de plástico de Lego converteuse na súa profesión. Pablo era enxeñeiro de camiños e decidiu apostar polo seu lado máis creativo. Primeiro, eu era diseñador de Lego, estuve traballando 8 anos en Dinamarca, facendo deseños dos que podes encontrar nas tendas hoxe en día. España necesitaba este posto que é o LCP, que é o Lego Certified Professional, que son xente que cambia a súa paixón por Lego e fai un emprendemento ao redor da marca. Isto non ten un componente bastante artístico, porque ao final é como tú interpretas o mundo e o transformas en pezas de Lego. E desde hai un ano, os seus deseños exclusivos construídos no seu estudio de Ourense viaxan por todo o mundo. Xa somos 3 empregados, a cousa vai marchando e o principal cliente é Lego. Lego como marca. Atendemos a súa demanda de necesidades de marketing para tendas, para campañas para dar a coñecer a súa marca en España e Portugal. Nunha empresa fan un evento e cada persoa colabora con unha parte pequeniña do mural. Tamén para nenos, facemos talleres para nenos dese tipo colaborativo. Agora está a facer un proxecto especial pro Entroido de Ourense e di que lle gustaría poder montar unha exposición itinerante coas súas creacións artísticas. Se pensan que a vida está cara é porque non probaron este café. Xa o nome dá idea de que barato non vai ser. Chámase Niño Sete Geisha. A cunca vale 850 euros e para probalo hai que ir a Dubai. Pagaron por 20 kilos máis de medio millón de euros nunha poxa que durou 13 horas e que recibiu case 600 ofertas. O café ven da zona máis alta de Panamá, preto dun volcán, e obtivo unha valoración récord de 98 puntos sobre 100. E a que sabe o café máis caro do mundo? Ten notas florais brancas como xasmín, sabores cítricos como laranxa ou bergamota e un toque a pexego. Adoitamos relacionar a arte cun mercado elitista, pero existen moitas capas, distintos tipos de comprador. Cada vez se moven máis obras en feiras, pero séguese mantendo o traballo e a venda de todo o ano na galería. Buscando por un perfil de comprador de arte, comezamos por esta galería de arte contemporánea de Compostela. Non fai falta ter unha posición económica elitista para comprar arte. Fan falta cartos para comprar unha tablet, un iPhone ou para ir de viaxe, quer dicir, ao final son a mesma cantidad de cartos. Pero é un mercado con moitas capas. E podes mercar arte por diferentes motivos. Podes mercar arte simplemente por esa necesidade de poseer esa obra e disfrutar con ela porque che aporta algo que é totalmente inmaterial, pero que che vai acompañar e de maneira che fai máis feliz.
Os seus clientes adoitan ser profesionais liberais de entre 35 e 50 anos. En temas de xénero, moi equilibrado. Preguntamos tamén en Santiago noutro tipo de local. Nos tamén dende a galería intentamos que iso non sexa tan elitista. Falan aquí de obras a partir dos 500 ou 1000 euros. Últimamente estamos observando que tamén cada vez xente máis nova pois afeccionase a isto de coleccionar arte. E logo tamén, bueno, pois nós normalmente vendemos tamén a institucións públicas. Na Galería Metro sinalan dous motivos máis para mercar arte. Ao facelo, ti estás contribuindo a que a arte siga existindo, a que os creadores sigan creando, e estás tamén facendo unha inversión entre o peto e a alma. O autor mexicano Gonzalo Celorio alzouse esta tarde co Premio Cervantes 2025. Editor, ensaísta, narrador, catedrático e crítico literario mexicano con familia oriunda da localidade asturiana de Llanes. Desde febreiro de 2019 desempeña tamén o cargo de director na Academia Mexicana da Lingua. O galardón, o máis prestixioso das letras en lingua española, está dotado con 125.000 euros. Cantas cadelas se chamarían laica en Galicia? Pois tal día como a hoxe, a laica original foi o primeiro ser vivo en orbitar no espazo. En plena carreira espacial, a Unión Soviética quería saber se era posible sobrevivir a unha viaxe deste tipo. Recrutaron a laica nas rúas de Moscova, co argumento de que os cans sendo non están máis afeitos a situacións extremas como o frío ou a fame. Someterona a un adestramento que trataba de recrear as condicións do foguete. E finalmente, un 3 de novembro, como a hoxe, a misión do Sputnik 2 saía con laica a bordo cara ao descoñecido. Era un billete só de ida, non había tecnoloxía para devolver a cápsula á Terra. Morrería 6 horas despois de partir pola excesiva calor no aparato. Pero a misión foi clave para as viaxes espaciais. Demostrou que era posible sobrevivir ao lanzamento e tamén a engravidez, o que abriu as portas a misións con humanos. Boas noites. Ata mañá.